Ola amigos, ola amigas, aquí comeza Braulio Tuber. Ás veces, as persoas estamos nunha situación de perigo e necesitamos axuda. Pero é moi importante saber diferenciar cando temos unha urxencia e necesitamos asistencia inmediata e cando non. Vos sabedes como temos que actuar nunha situación de urxencia? Hoxe, en Braulio Tuber, visitaremos o Centro Integrado de Atención ás Emerxencias 112 de Galicia para que Blanca nos ensine as instalacións e nos conte como actuar nunha urxencia. ¡Vamos! Hoxe estou aquí con Blanca. Hola, Blanca. Hola, Braulio. Podesme contar onde estamos? Pois mira, estamos no Centro de Emerxencias de Galicia, no 112. Aquí estamos para atender todos os problemas de emerxencias que haxa en Galicia. E podesme ensinar un pouco os distintos espacios que hai por aquí? Sí, claro. Vamos ahora arriba e enséñoche todo. Pois veña, vamos. ¡Vamos! Blanca, que é isto que temos por aquí? Pois mira, Braulio, ti ahora mismo estás aquí no 112. O 112 é a central de emerxencias para toda Galicia, para todo tipo de emerxencias. Podes nos chamar. Claro, e utilizades estes ordenadores para traballar? Mira, utilizamos estes ordenadores. Estes ordenadores teñen toda a información que nos fai falta para poder localizarte, saber os teléfonos, saber a quen temos que chamar para prestar axuda. É o que nos axuda a nos, a ferramenta nosa para traballar. Eu quería facerche unha pregunta moi importante. Dime. Se temos unha emerxencia, a que número de teléfono temos que chamar? Importantísimo, o 112. 112. E como sabemos se é unha emerxencia? Pois mira, unha emerxencia é todo aquilo que ti ou alguén que este ao teu redor, ou familiar, amigos, teñan unha situación de peligro. Pois cando hai un lume, cando hai un roubo, cando arde unha casa, cando estás na praia e tes problemas para salir da auga, todo eso son emerxencias. E hai algunha cousa importante que teñamos que saber cando chamamos a emerxencias? Pois sí, cando chamades a emerxencias, estamos nós aquí, os operadores, que o que facemos é guiarvos a persona que nos está chamando, pero tamén os que chamades tedes que saber un pouquiño onde estades, tedes que saber o sitio onde se está producindo nese momento a emerxencia. Claro, entón é importante que saibamos, por exemplo, a dirección da nosa casa ou da nosa escola, verdade? Claro, eso é o máis importante, saber onde estás nese momento. E recibides algunha chamada que non sexa unha emerxencia? Oi, eso non sei se cho vou teño que contar, porque esas son as peores, eso non se pode chamar. Se non tes unha emerxencia, non chames ao 112. Claro, é que non se pode chamar, por exemplo, para facer unha broma telefónica. No, para nada. Ningunha broma telefónica, nin porque non che ocurra nada e simplemente queres probar o móvil, nin si queres contar que o teu amigo é tonto, pois tampouco, para iso non nos chames. É moi importante que non chamemos o número de emerxencias para facer unha broma, porque o mellor estamos chamando para facer unha broma e hai outra persoa que ten unha emerxencia de verdade e está chamando e non lle pode coller ninguén. Claro, ou non se lle poden mandar a axuda. Ti imagínate que temos que mandar a Garda Civil e resulta que non poden mandala porque xa está atendendo a broma, en vez de atendendo a emerxencia. Claro. E a ti gustache traballar aquí? Pois sí, a verdad que é un traballo bonito este. O poder axudar é un traballo dos máis bonitos. E podesme contar algunha anécdota de algunha chamada que recordes? Bueno, pois temos moitas. Podíamos facer un libro con todas as chamadas que temos así graciosas, pero pois temos moitas chamadas, por exemplo, que nos chaman para axudar a rescatar a animales, ou que nos chaman porque hai unha persona que di que non sabe onde está porque oi unha voz e resulta que lle está falando un contestador. Pois ese tipo de chamadas así son graciosas. Pero esas chamadas non se poden facer, É importante que chamemos cando temos unha emerxencia. Pois, Braulio, chegamos á sala de crisis.
Sí, sona así moi fuerte. E na sala de crisis, que se fai? Pois mira, na sala de crisis, cando hai unha emerxencia moi grande, todas as persoas técnicas encargadas de solucionar a emerxencia veñen para aquí para estar en contacto, ter a información de primeira man do centro de emerxencias e poder solucionar a emerxencia. Buah, esta sala é como unha sala de película. Bueno, parecido. Pois agora chegamos á sala de operacións. É o noso corazón, é onde recibimos as chamadas todas de emerxencia que decíamos antes. Estamos aquí nun posto de operador, entonces nós para traballar ves que temos un teléfono, Sí. que é onde recibimos a chamada, esa chamada está no ordenador despois, nos sale o teléfono da persona que nos está chamando, por eso pillamos aos falsos aí, os que nos fan as bromas. E unha vez que recibimos a chamada, despois xa podemos localizar no mapa, mandamos os recursos e os medios que nos fai falta, a Garda Civil, os bombeiros, as urxencias sanitarias, todo o que nos solicita a persona que nos está chamando. Blanca, fai falta estudar para traballar aquí? Fai falta estudar para todo, fai falta sempre estudar, pero sobre todo nós aquí o que temos é unha formación específica porque temos que saber moitas cousas, temos que saber toda Galicia, a xeografía, os concellos, as carreteras que hai, os ríos, as illas, entonces nós temos que ter moita información e temos que saber moitas cousas para poder traballar aquí. Claro, hai moitos postos de traballo diferentes? Bueno, basicamente o máis importante é o de operador, o que recibe a chamada de emerxencia, e despois dentro da propia sala hai unha persona que é a coordinadora, que está por riba do operador, que o que fai é axudar ao operador cando ten algunha dúbida. Buah, a min encantaríame traballar aquí. Pois ben, cando queiras, faz o curso, prepáraste con nós e sin problema. Que ben! Braulio, antes cando che decía que desde o 112 os compañeiros envían os recursos e os medios necesarios para unha emerxencia, pois mira, ahora mismo estamos aquí no hangar do Grupo de Apoio Logístico da Xega. E desde o 112 nós tamén enviamos todos estes recursos que están aquí. Queres que che conte cales son? Sí, contame. Pois mira, ahora mismo estamos aquí xunto aos drons. Os drons, xa ves que é un aparato moi grande. Buah. Pois utilizámolo para axudar a buscar a persoas que están desaparecidas no monte, cando se perden, os abuelos, os nenos, o sea, que non vos perdades, E despois temos moitos máis recursos. Contochos? Sí, contame que recursos tedes. Pois mira, temos un semirremolque para a loita contra a contaminación, para apuntalamento, cando se caen casas, estruturas, edificios moi grandes. Temos tamén iluminación para cando se fai de noite, hai que iluminar zonas que están oscuras, pois nós tamén temos un semirremolque para eso. Temos moitos máis, Que ben, vou dar unha voltiña por aí. En unha emerxencia temos que manter a calma, non? Sí, eso é importante. Tamén é certo que nós estamos preparados para axudarvos a manter a calma, pero o máis importante é saber tranquilizarse, contestar as preguntas e saber onde estamos. É moi importante eso. Blanca, pois, moitas grazas. Aprendí moitas cousas hoxe aquí. Ui, que suerte, alégrome moito. Ahora dillo a todos os rapaces. Sí, ao chegar a casa voulle contar aos meus irmáns que teñen que saber que o número de emerxencias é o 112 e que só poden chamar se hai unha emerxencia de verdade. Vale, correcto. Gracias, Blanca. A ti, Braulio. Adeus. No capítulo de hoxe aprendín: o número de emerxencias é o 112. Cando chamamos, é importante saber a nosa localización. As bromas telefónicas e emerxencias son moi perigosas, xa que poden privar de auxilio a xente que o necesita. A pregunta de hoxe do reto de Braulio é: durante unha emerxencia é importante manter a calma? Se sabes a resposta, entra na nosa web osbolechas.gal/BraulioTuber.